Terceira noite na India, este é o sitio onde dormimos hoxe. Vamos estar aquí durante 3 noites, vos ensino un pouco como é. Aquí vedes todas as camas, dormimos todas as persoas que imos na viaxe xuntos, que somos 6. E saímos, sair da habitación, e isto é o que podemos mirar. Selva. Todo, absolutamente todo rodeado pola selva. Non hai ninguén máis aquí, estamos nós, este hotel e nós, non hai nin electricidade, hai un xerador que dá electricidade cando lle pedimos, pero moi pouca. Onte chegamos e non había luz. Aquí está chovendo seguido, fomos a dar un paseo e nos mollamos a pinjar. Dimos unha voltiña, o sitio é increíble, fai unha calor tremenda. Atopámonos xa de día no Rainforest, o que significa o bosque que fai chuvia ou o bosque de chuvia. É xusto por iso, porque aquí sempre está chovendo, sempre vai calor, sobre todo na época de monzón chove, e así de verde e de frondoso está todo. Non hai un paso sen que haxa unha planta, unha árbore, unha palmeira, algo de vida, e cheo de animais. O sitio é increíble, é a primeira vez que estou nun bosque tropical e non defrauda. Cheira a humidade quente, pero non é un cheiro desagradable, é un cheiro reconfortante. Acabamos de topar a cuarta especie deses Big Four, desas 4 grandes da India, que son as 4 especies de serpes que máis mortes causan no ano e son as máis temidas e por moita xente tamén as máis odiadas. Confirmounos o noso guía Yatín que no último ano, no ano 23, morreron na India 79.000 persoas, 79.000 por mordedura dunha desas 4 serpes. Esta era a derradeira que nos faltaba das 4, X carinatus chamase. Carinatus é porque ten unhas escamas que fan, digamos que están moi apertadas, e cando se move, ela móvese dunha maneira rítmica o seu corpo, fai círculos sobre si mesma e vai facendo un son moi característico coas escamas que van rozándose unhas con outras. Vou facer un pouquiño de zoom sen achegarme a ela, porque xa vos digo que con este animal non se pode xogar, para que vexades o ollo e a cabeza. Acabase de mover, teño que ter cuidado. Ten unha cabeza relativamente pequena, pero un ollo moi grande para o tamaño que ten a cabeza, e o ollo é de cor dourado. É un animal increíble, ademais este exemplar xustamente é moi contrastado, ten unhas cores fermosísimas, medio laranxas, ocres, que fan que se mimetice bastante ben no seu entorno, xa que pues, as rochas son da cor que ten ela. Ímola deixar tranquila que siga coa súa vida sen molestada. Conseguimos xa en 3 días de viaxe atopar de Big Four, as 4 grandes. O tempo cambia moi deprisa, antes facía sol, agora chove, a mares e venta moitísimo, está zoando moi forte o aire. Temos que ir ao coche. Así son os trópicos e así é a India. Cousas que pasan, estropeuse non unha cámara, imos intentar arranxala o bello método de usar arroz. A ver se Ander ten sorte e así a cámara deixa de fallar, porque lle está dando moitos fallos, pensamos que pola humidade. Metímola aí nun saco cheo de arroz e veremos a ver se Ander acaba ou non contento. Outra especie de víbora que atopamos na selva tropical
é Hymnale hymnale, un tipo de víbora velenosa, non tan velenosa como as que atopamos ata agora, pero aínda así hai que ter moita precaución, xa que é un animal que che mandaría ao hospital de cabeza. É pequeniña, como do tamaño das nosas víboras. Aliméntase de pequenas ras e esta non é arborícola. Esta anda polo chan, por eso ten esa cor marrón para mimetizarse máis. Os compañeiros atoparon algo, imos ver que foi o que é, a ver se o vemos. Aí está, é un gecko pequeniño aquí no medio da chuvia, moi bonito, negro, moi contrastado. Estanlle facendo unhas fotos. Quero vos ensinar algunhas das diferencias culturais que temos con respecto á India. E para eso, imos ir ao baño. Hai moitos baños na India que teñen un burador no chan, pois todos os váteres teñen, ou case todos, polos menos que os vin, teñen esta mangueiriña. Nas zonas máis rurais non teñen isto, pero nas zonas das cidades todos teñen isto. Isto é porque cando vas ao baño non hai papel higiénico. Aquí non vi ningún baño con papel. Entón ti fas caca e, no mellor dos casos, podes te limpar con esta ducha pequeniña. Pero hai moitos sitios na zona rural que non teñen isto. Entón van, o plan B, teñen este o recipiente grande e este máis pequeniño, e o que fan é abren un pouquiño a auga, enchen un pouquiño de auga, pechamos, colócano aquí ao ladiño, collen a auguiña e limpan o cu coa man espida. Por eso na India, nos lo dixeron desde o primeiro momento, a man que limpa o cu sempre é a esquerda e a man coa que se come sempre é a dereita. Por eso na India só comen coa man dereita, porque coa esquerda limpan literalmente o cu. Estamos de novo na selva despois de casi 24 horas sen parar de chover a cachón, moitísima forza da auga, hai regos por todas as partes, hai carreteras que están cortadas, fuimos ver se a choiva nos respeta, estamos nestas zonas de rocha volcánica aberta, levantando esas pedras que ves polo camiño, a ver se atopamos algunha especie de serpe que ainda non miramos, ou outras que xa miramos pero queremos volver a mirar. Dentro dun momento xa nos meteremos na zona máis de bosque, frondoso pechado, para ver se atopamos os animais que nas selvas forestais son activas de noite e sobre todo cando chove. E chove, e chove, e chove. Estamos nunha plantación de plátanos e de dátiles buscando víboras e unha especie de anfibio novo que son cecilias. A ver se atopamos ou tanto a víbora como a cecilia. Temos o guía con nós, nos dixo que nesta zona había bastante posibilidades de atopalas, está comezando a chover. A ver se hai sorte, voume tapar un pouco. E chove, e segue chovendo.
E de noite estamos todos no coche, estamos facendo cruise shining, que non é outra cousa que dende o coche estar lumeando para fora, buscando serpes, cada un por un lado, buscando serpes, buscando ras, buscando, agora neste caso un anfibio en concreto, unha cecilia, que é unha especie que non miramos. Estamos soltando unha cecilia. Despois de atopala, despois de vela, é unha familia nova de anfibios para nós. Hai 3 familias de anfibios en todo o mundo. Esta é a terceira familia de anfibios, Cecilidae. É o primeiro que vemos. Estamos moi contentos e moi... porque era un dos bichos que máis queríamos ver, aínda que non é dos espectaculares ou dos que máis chaman a atención, pero é o primeiro exemplar que vemos. Despois de buscalo e buscalo e buscalo e buscalo. Así que estamos moi contentos. Cousas que pasan durante o monzón. Hai chuvias torrenciais que non acaban, hai moitos corrementos de terra e árbores que caen no medio da estrada. Levamos aquí xa un anaco de tempo agardando, está esta máquina apartando os troncos e as árbores caídas, pero pode que caian máis. A ver se non botamos moito tempo aquí e podemos seguir ca aventura. Acábase de abrir o tráfico de novo e a xente está tola por marchar. Xa non se respeta nada, nin os coches, nin os camións. Están todos toleando. Todos a pitar, nós igual. Yeah. Marchamos, xa nos estaba dicindo tamén a Yatin que xa tiñamos que subir. Chegamos a Gumbe, unha reserva biolóxica na que veñen científicos de diferentes partes do mundo a estudar a biodiversidade que estas selvas tropicais gardan. Xa deixamos as nosas cousas e agora estamos dando unha voltiña para ver o sitio no que nos atopamos. E a verdade é que é unha selva tropical moito mellor conservada na que estivemos anteriormente. Por suposto, está chovendo e ten moi boa pinta para ver unha serie de cousas que aínda non vimos ou vimos de maneira moi escasa. Imos dar unha volta esta noite, a ver se a choiva nos respeta, e vos podo ensinar algunha das xoias que gardan estas selvas tropicais, que son un auténtico tesouro.